Diversos estudios fan referencia a que durante o vindeiro ano 2010, a contribución do Ano Santo será de entre un 0,3 e un 0,5 do PIB galego. Queremos tamén que Ourense participe desta riqueza en todos os aspectos e así o potenciamento do Camiño Sueste cara a ese ano vai supoñer un investimento por parte da Consellería de Innovación e Industria de 5,7 millóns de euros. Esto permitirá contar con al menos un albergue cada 25 kilómetros, o lo que viene siendo lo mismo, en los próximos años en Ourense se abrirán 7 nuevos albergues. También se acondicionarán diferentes tramos del camino y se incidirá en la recuperación del patrimonio religioso de la provincia. En ese sentido, esta mañana el conselleiro firmaba un protocolo de colaboración con el Obispado. O protocolo vén pois a amosar o compromiso tanto da Consellería como do Obispado de Ourense de realizar 7 intervencións de mellora en distintos bens pertenecentes ao patrimonio eclesiástico da Vía da Prata. As actuacións serán de diverso tipo, dende a rehabilitación de igrexas e restauración de retábulos, a acondicionamento do entorno das capelas. Durante su visita a Ourense, el conselleiro se comprometía con la CEO a organizar la cuarta edición de los premios transfronterizos a excelencia empresarial.